Boas noites a todos, somos a banda de música Unión Cultural de Campo Lameiro. Para nós é un verdadeiro prazer poder estar hoxe tocando aquí. Vamos a facer preto de unha hora de música variada. Vexo que estades, eu creo que dispostos todos a bailar. Vamos a facer de todo. Vamos a facer pasodobles, vamos a facer motas, vamos a facer merengues, muñeiras, de todo. Entón necesito que bailedes con nosotros. A segunda peza que imos interpretar agora é un mix de Abagol, un grupo de pop que é moi exitoso. E nada máis, pois imos con Abagol. E agardo que disfrutedes da nosa actuación. ¡Bravo! Ai, non, mire, eu empecé a mirar pola cuarta. Se pasa doble, maior. Chegou hasta Luis Miguel e non é de quinto. E os merengues de décima.
Thank you.
xente non acompaña moito para tocar, pero vamos despedir ao grande cunha obra que nos gusta moito. Vamos con un mix de merengues para bailar e para practicar os pasos que saberes, así que con isto, pois, ímonos despedir, vale? Mix de merengues. Leva a José este foco que non máis con o móvil de Adela. A José Antonio. ¿Para qué? Que número de Adela? Pero para que alumbra a cámara. Ah, banda. Estoy alumbrando a Roma, ¿vale? E aí non che fai falta o cámara. No. Seguro. Echame un ojo
Bueno, pois, moitas grazas a todos por escoitarnos, agardo que disfrutarades con esta actuación. Somos a banda de música Unión Cultural de Campo Lameiro, con isto despedímonos. Moitas grazas a todos e vémonos o ano que ven. Moitas grazas. Bravísimo. Mira o carro.